Mañá coñeceránse os gañadores da 8ª edición dos Premios PEL da Deputación da Coruña. Un total de 145 proxectos optan a repartirse 80.000 euros entre as mellores iniciativas empresariais da provincia. Os premios PEL chegan este ano á súa edición máis ambiciosa. A Deputación da Coruña destina 80.000 euros para recoñecer o talento emprendedor e empresarial da provincia, cun premio de 20.000 euros en cada unha das 4 categorías convocadas. En total presentáronse 145 candidaturas, a cifra máis alta da historia do certame. Delas, 132 corresponden a empresas e autónomos que compiten polos galardóns á mellor iniciativa emprendedora, mellor traxectoria empresarial, mellor iniciativa de territorio sostible e mellor iniciativa empresarial singular. O xurado xa avaliou as propostas tendo en conta aspectos como a innovación, a creación de emprego, o impacto económico e social ou o compromiso coa sustentabilidade. A Coruña lidera o número de candidaturas presentadas, seguida de Santiago de Compostela e Oleiros. Os nomes das empresas premiadas daránse a coñecer mañá nun acto que se celebrará na Coruña Estudio Inmersivo, na cidade das TIC. Un evento que reunirá representantes institucionais e do tecido empresarial para recoñecer os proxectos que están a impulsar o desenvolvemento económico da provincia.